Hola, soy David Chávez. Necesito 10.000 euros para comprar micrófonos. O un ordenador. O un ordenador. Aceptamos Bizum. Boas, benvidos a Pecho 3, o podcast que estaba suposto para ser da semana dos derbis galegos e que termina sendo un choro polo noso setup. Que se lleven aquel toro del agua, que se lleven aquel toro del río, que se lleven aquel que hay en la sombra, que se lleven aquel que hay escondido. Pero aquel de la fuente, que nadie lo toque, que lo dejen tranquilo y no lo provoquen. Ese toro bonito ya nació pacimentado, las vaquillas lo siguen, no lo dejan descansar. Y además de bravura tiene pinta de Don Juan. Vaya torito, ay torito guapo, tiene botines y no va descalzo. Vaya torito, ay torito guapo, tiene botines y no va descalzo. Jugamos 2, contigo de 4. Dale, contigo de 4. No, 2 no porque pueden cambiar. No porque pueden cambiar. Non que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. Que tal, chicos? David, micro 1. Bueno, Facemos unha microintroducción do que pasou agora, para que a xente saiba un pouco. sí, bueno, son... Levamos 11 3 horas intentando gravar. 11:02. 3 horas intentando empezar. A min deronme a carreira no Carrefour. AliExpress. No AliExpress, parece. Joder, tío, que duro, eh? Madre mía. Dende as 8, que foi 8:15, pese a ter todo montado. Sí, non, estaba todo listo. 3 horas Chegamos. de drama para todos aqueles que din, bueno, estos chicos non se merecen unha acreditación de prensa, é moi difícil xuntarse para gravar, aparte de ser difícil xuntarse, cando te xuntas pasan estas cousas. Bueno, Pois nada, todo sexa por Obradoiro, Epineta e pero felicidade. estamos aí. Se houvese tempo explicaríamos todo o drama que pasamos, pero como non hai... No vamos- seguinte episodio. Sí. Así que vamos 11 da noite, Cuidado. Sí, sí. Mañana no se labura porque está prohibido. Mañana non vamos, veña. Venga, va. Va. Veña. Leima ¿Qué pasó esta semana, eso? sábado, 7 da tarde, Coliseum Coruña. Leima Coruña 84, Monbus Obradoiro 92. What a day. What a day to be alive. To be alive, Bueno, chegamos a Coruña ás 12:30, unha e pico. Podo facer dous pequenos incisos antes desa cronoloxía? Sí. Primeiro, Of course, supuesto. vamos a ir moi rápido. Primeiro, fixéronos unha proposta, un reto que me nego a cumplir, pero quero dicir aquí. A min fíxome moita gracia, eu faría. A min tamén, pero reto non mencionar a Didac Cuevas. Podo facelo eu, Tú sí. únicamente. Se fallo, invito a un boc nos raíces. Venga. Veña. Porque además me gusta y non podes facer referencias tipo el base ese del que usted me está hablando, ni nada así. Vale, Por certo, o podcast empezou con unha referencia a ese señor, pero non pasa nada. Musical. Buah, que temazo, Ninguén se esperaba que puxéramos ese tema, Nin nos. nin nós. O sea, a verdad, creo que nunca Xa nos escoitei. odiaban por un chiste que non entende, porque claro, a xente, bueno, nada. Bien. Falando daquel chiste, o de presidiario, fora eu, pero bueno. Bueno, claro, hoxe está José con nós. Bueno, sí. Que non o presentamos cas prisas e co ansia deste podcast. Sí. Esa é a miña primeira aportación. Unha aportación por tempada, e traémoslo sempre Sí, despois sí. de partidos importantes. Bueno, xa veremos, é a única vez que ven. Bueno, e visto que vamos a fallar o primeiro reto, hai que contextualizar un pouco, porque chegamos o sábado a Coruña previa a unha semana con moitísimo ruido mediático, ¿no? Estábamos falando de o partido do ano, cobertura pois, da TVG desde mediodía no Coliseum, problemas co tema da acreditación que por espacio, por a cantidad de xente que quería ir, non puidemos asistir nós e outros medios porque non collíamos na roda de prensa pospartido as declaracións de ese señor que David non quere mencionar, @Didac Cuevas, Que nós xa odiábamos cando estaba en Burgos. Que claro. A mí non me gusta que se suba xente ao carro do hate. No, hai que odiar dende o principio. Non sei a quen.
pero... O sea, xente do Leima que nos odie por dicir eso, que escoite o podcast de Post-Burgos do ano pasado, E dai dous. Por certo, declaracións de son los ricos, un tipo que xogaba en Tizona e cambiouse a San Pablo Burgos. Para cobrar máis. Hai que ter os cuadrados. De feito, eu creo que Didac Cuevas ven directamente de cando estábamos en ACB, ele estaba en Zaragoza. Sí, pero foise a metade de temporada desde Tizona, que estaba xogando ben, non xogaba en Zaragoza prácticamente, e creo que é logo cando ficha por San Pablo Burgos. Podemos Sí, descartar que Mourinho poseese a Didac Cuevas? Pode ser. Son máis ricos, máis guapos. No, era eso Cristiano. foi o ICR, claro, o CR7. Bueno, sí que teñen unha similitude, ¿no? Más ou menos. Os dous miden un 80 pelado. Os dous meten follas secas desde o medio campo. Bueno, pues sí, Didac Cuevas quenta un pouco o derbi con esas declaracións de no, la presión es para Obradoiro, eles son máis ricos, bueno, tienen máis dinero, son máis listos, máis fuertes, máis guapos. A ver, algún que él sí. Algún desa O sea, cara. de feito, máis listos, sí, por un simple detalle. Creo que esas declaracións, aparte de que xeneran moitísimo ruido, creo que o que che traslada é unha presión a ti. O Obra non aceptou ese guante, ao final va a xogar na cancha do líder, que non perderá ningún partido en toda a liga no seu estadio, e intentas trasladar unha presión inexistente, cando claramente eu creo que eso que denota é certo nerviosismo. E aí está moi ben Epi, que di, esta semana non queremos que os xogadores den entrevistas a poder ser para blindalos un pouco. Bueno, tomaron esa decisión de que sí que saíron él e Héctor Galán a facer declaracións e tal, pero intentaron manter abstraídos os chicos, ¿no? Os chicos estaban ben, Sí. pero os chicos non querían ruido. Os chicos, o todos, non querían ningún tipo de ruido. Bueno, algún sí, Algún quería ruido. Goran. Goran. Como esquicho. Sí, polo que sexa non llega para o Twitter agora. Credes que ten unha parte de obxectivos, rollo 10% do salario que é según a gracia que lle fagas aos aficionados en Twitter? Despois de que te lesionases, sí. Creo que sí. Héctor Galán lle pero- dixo, mira, o noso CM que leva o Twitter ben, pero ti tes que dar... Conta B. Claro, é conta B do equipo. A ver, a verdad, xa en pretemporada Sí, estaba eso ia dicir. apuntando maneiras, Sí, cando sí. fichamos, incluso cando veu dos Anxos, a xente dixendo en plan, pues, cuidado, que igual non juegas, en plan, bueno, pues si es porque dos Anxos cumple e subimos, por mí, en plan, super sobrado sempre. Nah, increíble, increíble. Igual, a ver, non nos contestou o de igual temos que entrevistar. Non recollou o guante, pero estamos a tempo. Bueno, hai moita leña que cortar aí. Sobre todo, porque se escoita o podcast de Brito e ve o rendemento inmediato despois de Brito, parece Que por razonable certo, que queira. nin unha, nin dúas, nin tres persoas nos dixeron, Si non 4. senón 4, que gracias a nós Brito xoga como está xogando. Obvio. O cal é completamente Certo. verdad. O sea, Sempre falamos de que Sí. Simón coach motivacional. Eu moitísimo acerto nas prediccións deportivas. Combo ideal para subir É nivel. o coach motivacional. sí, bueno, depende do día. Queres pero- que saquemos as mensaxes que envías desde a conta de Pecho 3 aos xogadores? Ah, sí. Buah, increíble. Pero eso fago ser lo que estou borracho. Bueno, pero podes estar borracho todo o rato para Que motivar. teñen que aguantar algúns, porque igual que de ti, Nah, pero outros tantos. os mando moi boa onda todo. Sí, sí, obvio. Bueno, e o último, decir que tamén se montou unha pantalla na Praza Roxa para ver o partido. E a verdade é que a xente respondeu, moita xente na Praza Roxa, e despois dun desprazamento tan importante como que houve a Coruña, que por certo, eu diría que máis de 1000 aficionados do Obra ao final, porque ser. estaba por todo o pabillón Hai que repartido. decir que en Foro CB dixo fui un comentario, non sei se fora Foro CB ou un Twitter de, non hai moito ambiente en Praza Roxa, marcho tal. Ah, sí. Non, no. sí, como que non lle gustará, eu tamén o vin, pero bueno, entendo que igual foi o principio, logo se foi chando máis a cousa e tal, pero sí que Sí. había bo ambiente. A ver, nos Xente nas vimos terrazas tamén sentada. vimos vídeos e tal, e parecía que Eu tiven colegas que ambiente foron guai. e de feito onte díxome un compañero de curro que vive xusto enfrente e di, boa, a verdad que había mogollón de xente e estiven vendo o partido desde a terraza e... Dende a terraza. Un tío que non, guapísimo. o sea, non é galego nin nada e dice, joder, pero engancheime e tal. O sea, Incluso hai No xente, abonado. Ese 5% incluso hai xente pon que se natural. enfadou porque en verán non se puxo unha pantalla para a selección Bueno, española. eso é increíble. E isto sí.
Acerto total, porque estas cousas axudan a facer obradoirismo. Correcto. Cidade. E cidade, sí. Reto Justamente. non mencionar ese morto de fame, por certo. Sí. Reto, eso sí. Eso sí. Bueno, Para mí. hai moitos mortos. Bueno, e ahora sí, vamos co partido, ¿no? Bueno. No, vamos, David, chegamos a Coruña ás 12. Bueno, no, que estivemos por ali preto do... A verdade é que pabellón. un ambiente moi guai. Moi O sea, estivemos en Mato Grande. Quitando Como eu amenazara xa ao principio. matosiños. quitando Non é mal barrio, ainda ten bastantes baretos, sí, estudantes. non está mal. E quitando o ruido que hai en Twitter, ou a relación coa xente, pois como outro partido de básquet normal. A Boa. relación coa xente, boa, moi boa. Bo ambiente Pre, durante moi e pos partido. moi respetuoso pos partido, que me pareceu correcto, a verdade, sorprendente. Bueno, a ver, que eu creo que tampouco é sorprendente, non ten por que ser, de feito creo que debería ser a norma, ¿no? Que tú poidas ir, falar con aficionados de outros equipos, que eso está moi guai, durante o partido, cada un animar o seu equipo sin que haya faltadas nin mal rollo, e despois, pos partido, pois evidentemente, nun partido tan importante, pois poden saltar chispas ou non, pero bueno, eu creo que a celebración foi respetuosa, o sea, falando todo, ahora estamos falando da grada, ¿no? Pero Sí. creo que saímos dali cantando cánticos a favor da obra e pois moi ben. Bueno, O sea, creo que foi dos mellores momentos deportivos. Eu como obradoirista creo que foi das mellores cousas que vivín, poder levantarme da grada, toda a xente baixando polo que igual algún me veu. É que o mismo que para eles de forma negativa, pues non é puta hostia. Tienes que pensar que vimos estar toda puta liga remolque de empezar cun 0-2, de ver, decir, vale, este ano ascenso directo é imposible, e agora pues, é realmente factible. Polo seu lado, eles non perderan ainda en todo o ano en casa. Sí, no, pero é moi jodido para eles. Claro, é que é un equipo que non está acostumbrado a perder. No, de feito, só perdeu 3 partidos igual que a nos agora mesmo. Sí, os dous con nos e un máis. E ganaron un máis. Un máis probablemente na cancha máis difícil da categoría. Sí. Sí, seguramente. Sí, completamente. Eles perderon partidos que podían perder. O sea, Eles solo- perderon os partidos que a priori podes perder. Nos perdemos partidos que a priori, salvo de Menorca, diría. Sí. Bueno, Ourense Rivais fora, directos, Ourense gañamos fora de pode ser momento, jodido, Tocamos madeira, gañamos todos. Sí. Ourense, cando pillamos fora, pois foi jodido. Eles tiveron un día Sí. de chapó. Nos vimos un día tirando para Gutre, eles un día moi bo. Pero bueno, Comentaba Moncho López nunha entrevista na Voz de Galicia, que recomendo ler, que eles estaban no mellor momento da tempada nese momento. O sea que... sí, bueno, a ver como veñen agora. E nos veñamos con creo, dúdas. creo que non veñen no mellor momento da tempada. Están Non, tendo teñen moitas lesións e tal. A ver, pero é un derbi. Ao final é que é un derbi. Pero Sí. bueno, en casa, en teoría, debería ser un partido... Ahora falamos deso tamén. Vamos co derbi que xa foi. Pois xa foi. Entón, Leima, chegamos, Coruña. comemos e fomos ao partido. Correcto. E moi ben. É moi ben. Moi sí. ben. Bueno, quitando que un señor que Non era do Leima. que non era do Leima, o sea, vamos a decir isto, pero un cocainómano Sí, casi me tivemos intentou bronca. agreder. Cidade perigosa, Coruña, hai que decirlo desde xa. Pero esa parte. Claro, eu creo que Amancio ten que poñer seguridade en Mato Grande, porque non é normal que estés pedindo unha cervexa, se acerque un tipo por detrás e te diga, e mi cerveza? E eu levaba 10 minutos a unha cola, No, o problema é que chegou outro rapaz do obra e dixoche, déxame espacio, non sei que, Sí, xa papá. pediches, tal. E E ti o pensabas tío- que o pavo... Claro, pero o tío debía ter como culín da cervexa aí de hai 10 minutos que iría pues, a fumar, tomar ¿no? o sea, a fumar ou ao que surxira, ¿no? E cando volveu 10 minutos despois que eu xa estaba pedindo e xa me estaba indo, pero despois de facer cola e mi cerveza, e eu dixenlle, non sei. E o tío, pero que queres? Chulo, son normal. E eu, que? Sí. Sí, ao final dices, en plan, es que está aí, no sé que tú, perdón, non sabía. Sí, sí. E él en plan, no, pues hai que preguntar. E digo, preguntar a quién, se non estabas. O sea, O sea, bastante que non bebín a cervexa. no, de feito dixeches, pues me dixo agora e me aparto e xa está. Non hai educación, non sei que, tolo. Casi non vexo o partido pola culpa deste tipo. E logo dixo, Sergio, marchamos, e marchamos. Sí, gracioso. Pero bueno, o pabellón increíble, a verdade é que é un ambiente... da hostia. 9.100 asistentes e ata bandeira. A verdade que moi bo ambiente por parte das dúas aficións. Moito obradoirista salpicado por toda a grada, realmente, porque tú miraras onde miraras ou na retransmisión vías xente levantándose para celebrar, pues, fora a pé de pista, detrás de canasta, detrás dos banquillos. Tío, agora que falas da retransmisión, eu vin o partido domingo pola mañá, teño ganas de volver a verlo.
Eu a primeira parte xa vin en directo e 2 veces logo por a Liga Plus. O sea, esto sí que é de ser mortos de fame. Sí, completamente. Somos os mortos de fame de carallo. Espérate que o vexas dentro de 3 meses. Dentro de 10 anos xuntarémonos e volveremos a ver. Bueno, se subimos, pero si non subimos... Sí, se acaba en final feliz, sí. Pero bueno, igualmente, eso vamos ou non, un momento moi feliz, Bueno, sí, pero bueno. Moi boa memoria desta tempada. Sí, a verdade, pase o que pase, a verdade é que a tempada é espectacular. Brutal. Estamos pasando ben. Pasamos ben. Sí. Deberíamos perder un pouco máis. Igual non hai que subir. Xa falamos moitas veces. Eso dicía Óscar outro día no Raíces. A ponos máis caros, ides perder. Imos perder moitos máis partidos. Sí. Home, é que se non perdemos moitos máis partidos. Ganamos a Liga. No, Bueno. pero sí, O sea, a pasada. Solo a posibilidad de que non é unha barbaridade acabar o ano con 3 derrotas é unha burrada. 4. Crees que vai a haber unha máis? Copa A España. de Copa España. Bueno, digo en Bueno, temporada. e en pretemporada. O ano pasou Burgos foi 2. Dúas. Sí. E había un rival máis na Liga, co cal, inda que igualases. Sí, non valía. Non valía, Xa se perdeu ese meme. Bueno, Leima Coruña 84, Obradoiro 92. Creo que é un partido con 2 metades moi diferenciadas, non? Completamente diferenciadas. Onde, de feito, todas as lecturas de toda a xente que vimos, de opinións, de demais. Volvendo a ver o partido, é máis a partir dos últimos minutos do terceiro cuarto. Sí, de feito iba a decir eso. Exacto. Non chegas a poñerte por diante ata falta de, creo que 2 minutos para acabar o terceiro cuarto. Estás todo o rato a 1, a 2, empate. Hai un 52-45 na terceiro cuarto, Sí. no minuto 6 ou así, sí. que diste, non, mira aí en canto vamos no minuto 5, pero no minuto 5 xa é despois cando mete o triple Barcelo, estamos é 52-51 cando mete o triple Barcelo. E logo eles contestan con un par de triples cando mete Galán outra vez, e aí xa pois hai un par de accións na que temos tiros libres e poñémonos por diante. Eu a sensación que tiña, que é o que máis me preocupaba, porque de feito creo que, bueno, eso, despois dunha primeira parte na que sí que ao principio sai moi enchufado a obra, de feito empezas creo que 6 ou 7 arriba, xusto ao principio do primeiro cuarto, con un Westerman que está anotando, mete 3 de 4 en triplas no primeiro cuarto, se non me equivoco, que despois sí que xa non é capaz de manter eso, pero hai un momento no que se nos apaga completamente a pantalla, eles empezan a anotar triples tipo de Cuevas, pero casi todos os xogadores, de 7 metros largos, casi 8, sin moita oposición, porque é verdad que flotas un pouco, pero metendo casi todos ese tipo de triples. E, bueno, parece que poden amagar con romper o partido. De feito, teñen un máis 8, creo, se non me equivoco. Creo a máxima que teñen xusto no segundo cuarto. No segundo cuarto, sí. Sí. De feito, é que eles meten 11 triples, mentre nós metemos solo 10. E o porcentaxe noso é máis alto. Eles tiran moitísimo máis. Tamén é certo que ao final do partido están un poquinho máis desesperados e non chegan a anotar moitos dos tiros que meten. Pero na primeira parte diría que é un pouco a tónica xeral dos últimos partidos tamén do Obra, de dicir que eu, por exemplo, o que estiven vendo é que na primeira parte como que sí, depende do partido, obviamente, podemos romper ou non, pero que estamos aí, que non fluye tanto, e logo nas segundas partes é cando se toma a batuta do partido. En todo caso, creo que hai unha lectura moi clara da defensa que propón Carles Marco, que a defensa de Westerman cos treses del, o que fai unha descompensación total no 2 e no 3, que Epi é moi ben no descanso e xoga moito eu creo que na segunda metade do terceiro cuarto e no cuarto que Barcelona non xoga, pero eu creo que non é estuve lendo, que logo se queredes falamos deso, lendo de Barcelo está fatal. Eu non o creo. Eu sinceramente non o creo. Ten a confianza en ataque que tiña antes, pero está fatal. A ver. No, fatal non. Fatal non é meter 10 puntos e valorar 13 e ter un máis 5 en pista cando gañaches de máis 8. En cantos minutos aparte? En 19 minutos. Sí, vale, que Brito fai un partidazo. Bueno, Brito fai unha primeira parte terrorífica, por certo. Sí. Perde balóns.
está acelerado. Tal. Fai Erra un triple fai un tamén, pase a pero Westerman sí. sin ningún sentido. Eu creo que a primeira parte de todo a obra, en xeral, é moi frouxa, quitando a de Westerman, que se sostén un pouco coa anotación Mannings. ao principio, e Mannings, que é o pegamento para que non rompa o partido, porque sí que ten un par de accións de bastante mérito, e despois sí é verdad que embarras bastante ben o final do segundo cuarto en defensa. O sea, eu creo que o Brai sube o pistón, e nos últimos 5 minutos, de feito, Coruña só anota 8 puntos. Do cuarto levaba 33 no minuto 15 e acaban con 41 cando parecía que se estaban proxectando moito máis e Bueno, de feito, é que teñen no terceiro cuarto meten 25 puntos, pero que no segundo cuarto meten 15 e no cuarto meten 18, que para un equipo como Coruña Son moi poucos poucos puntos. O que sí que escoitei no sé deportivo, es creo que decía Del Ponto, falando do tema de poñer o 3 con Westerman e logo meter a... Bueno, nos metimos a Brito e a Mannings para compensar eso cos pequenos de que defendían a eles e tal. Sí que é certo que a Westerman casi lle fai máis daño un base ratonero toca huevos estilo Cuevas ou así que poñer ao 3, os treses. eu creo que o que querían evitar era que Westerman Que xogara posteara, fácil que no, sí. que eso ou que xogase moi fácil o pick and roll, é dicir, con xogadores con mans grandes que non Sí. poidas conectar con dos anxos e E ao todo final isto. Westerman é un base alto, que Sí. consigue moito Eu eso. creo que tamén, a ver, non está mal plantexado porque xeramos moito desde o pick and roll no primeiro partido, de feito, Felipe dos O Anxos primeiro cuarto mete un montón de puntos desa maneira, entón é o que fan. Que pasa? Que ao final descompensas no 2 no 3 e actúa en consecuencia. E por eso xogan tanto tempo, creo, na miña opinión, Brito e Mannings. Sí. Porque teñen uns corpos que para defender por Didac Cuevas e Jorgensen e quen é outro dous. Cremo. Cremo. Bueno, pois... A ver, eu creo que a eles tamén lles fai moito daño a baixa de Radončić. Sí, Porque Radončić sí, se está podía claro. se podía compensar moito máis nese sentido, podías incluso meter en algún momento o 3 e xogar con outro 3 ou 2 e aí sí que xa serías capaz de facer un poquinho, bueno, pois un pouco o que fixo obra, ¿no? Que cos problemas de faltas de Galán e Anderson, que son os dous 4 xusto, os únicos que teñen problemas de falta na obra, hai momentos de configuración no que están Brito, Barcelo e Mannings xogando dos 3 e 4. É que sobre todo Brito podendo quero 2 e Mannings podendo quero 4 dá moitísima versatilidade. Ai, Brito podendo caer o 1, porque en calquera cambio Sí, sí. atopaba, sí, quero dicir, atopaba Fai un estilo no combo poste. realmente. Sí, o sea, hai minutos que xoga de combo e con Sergi subindo o balón e dándolle a Brito e Para que buscando un xere. par de cambios e que xere el. Sí. Que, bueno, falábamos desa posibilidade que estaba utilizando últimamente. E é certo que chegar vivos ao descanso cunha sensación tan mala, ¿no? Porque eu creo que todo o que escoitabas na grada é que mal xogábamos, tal, non estamos dando nada de fluidez, Non estábamos nada cómodos. nada. E o partido estaba se levando por onde Coruña quería que se levase. E con iso vas 4 abaixo. Que esa Esa foi é a lectura que fixeches ti. foi a lectura que fixen de dicir, bueno, é moi complicado que fagamos unha segunda parte tan mala como a primeira e aínda así estamos moi vivos no partido. E eu creo que en canto se viu que porque de feito chamou moito a atención que o descanso entre Barcelo, Brito e Barrueta só tiraran 4 triples Sí, sí, sí. e non meteron ningún. No, 0 de 4. E despois creo que Link na segunda parte Descanso que durou 20 minutos. Sí, por qué? Non sei, intentei buscar, non encontrei. Eu fixeime ao empezar o descanso que no marcador viña 20. Me chamou a atención tamén. Sí. sí. Non A sei verdad se que serían nunca temas vira. de televisión, tal, pero bueno, primeira vez que vexo en directo. Sempre son 15 minutos, non? Sí. Pois nada, se vai impugnar o partido e hai que repetilo. Bueno, se temos que volver a verlo. No. No, prefiro que En non. principio, non. A verdade é que... Na segunda parte os exteriores meten un 4 e 6 en triples. Sí. Claro. Sin tirar moito máis, é dicir, realmente non se abusa nada do triple. Diríache que dos partidos no que menos triple tiramos de toda a tempada. No, 26, non é moito para... probablemente. Barcelo que fai un de 3, creo. Un de 3, sí. Brito 2 Dos de de 4, 2. dos de 4. Tira 2 máis na segunda parte. No, o sea, na segunda parte, Bueno. 2 de 2. A ver, Claro. espera. Digo na segunda parte. Eu creo que era un, na segunda Sí, parte tamén. R1. Sí. Sí, o Xusto despois primeiro, o primeiro, correcto. pero tampouco me fiaría moito das estadísticas por un simple detalle, porque xa me deu a sensación en directo e sabedes que eu teño esa predicción con Diogo puntos, rebotes, asistencias e no último cuarto hai de feito, os últimos tiros libres que mete veñen de un rebote que colle e que lle fan unha falta intencionada, vamos, de tiro libre directo
E, o sea, de querer facela, vamos, non intencionada. Non ten ningún rebote nas estadísticas da FEB e ten unha asistencia que tamén ten un pick and roll, non me acordo se é con Kravitz ou con quen, que é clarísima, pero además de collela e subila, no, 0-0. Pois así valoro o que valora. Porque, de feito, eu vexo a valoración e digo, é imposible. É certo que acabou a primeira parte con un -4, Sí. Pero bueno, alguén non fai o seu traballo na mesa. Joder, tampouco. Pero é un partido que se supón entre os dous candidatos a ACB. Sí, non hai sitio na roda de prensa, non pode haber sitio na mesa, tampouco para ninguén. Pero bueno, 12 minutos, 17 puntos, Brito, na segunda parte. Espectacular. Eso, Increíble. Sensación de que podía meter todo, ¿no? Hai Realmente. unha xogada que comentaba eu con David que fai un fade away que parece Dirnovski contra o presidiario, precisamente. Nada, le claramente as vantaxes, non? que está encontrando. Sí. E confianza, porque incluso sin moita ventaxa mete unha tripla tamén contra Jorgensen, ganando espacio. Jorgensen, brutal. cuidado. Sí, o partido de Jorgensen non o esperaba eu diría que quizás foi o que máis lle faltou a Leima. Pareceme que Jorgensen é un tipo que nos partidos grandes apagase un pouco, porque a ver, tivo fases, na primeira parte fai un... Non, na segunda incluso. Ao empezar o terceiro e cuarto ten un par de canastas. Os cuartos de final do ano pasado, as semis do ano pasado dos playoffs non digo mesmo. No, a ver, é certo, pero e eu creo que ano Sara nada máis- aparece, No, exactamente. falla bastante, pero non está, pero non é este partido. De feito, o que chega ben é que eu xa tiña a sensación de que iba a chegar moi ben e cremo. Porque estaba xogando moi ben. Fichar. Sí. Además, Bueno, é extra. pero da igual, fichar, no para ahora, fichar por un detalle, quero dicir, se eu cremo pesetero e non somos o equipo que máis dinheiro ten e o di Didac, Claro. fichar Pum. de manual, ¿no? Xa está. Claro, Os máis guapos, los buenos se entienden. os máis ricos. Bueno, Merda, falei de Diego Cuevas. Teñen algún- Tomar por culo. Boc gratis, perfecto. O fin de semana, Bueno, vale, perfecto. O viernes despois do partido. Se gañamos en Ourense. Bueno, cal diríades que foron as claves, aparte da lectura de Epi, de ganar ventaxa no poste cos tres... A velocidade de patas ao final do partido. A intensidade, non? Un pouco. Intensidade. Sí, física. é a como chegas físicamente ao final do partido. Sí. E logo creo que tamén na segunda parte temos unha cousiña que non temos na primeira, porque na primeira hai un par de triplas ben tiradas de Junior solo E de Brito. que non entran, e na segunda parte sí temos ese a tripla de Brito que comentábamos agora, punteado por Jorgensen, hai unha tripla de Mannings punteado por Sí, que sei non quen, está moi ben seleccionado. pero E a de Barcelo. entra. E a de Barcelo que É unha de Barrueta, creo, tamén. Pode ser na segunda parte. Solamente. sí, que sae dun bloqueo, Pero esa está ben tirada. pero está o seu tiro, sí. A lo de Barcelo, A de Barcelona o seu tiro. con esa mecánica en concreto non é habitual. Non, Pero suele ser máis saca o fluido. encima como pode rápido porque está a final de posesión. E logo eu non reparara que lindo en certos comentarios e logo me fijei vendo na emisión, na retransmisión en diferido, que é bastante clave que no último cuarto Kravitz sae a puntear moito a Cremo, a Jorgensen Cos e aí, pequenos, sí, estorballe bastante esos tiros. Daba a sensación a veces de que non recuperaba ben a posición, pero bueno, evidentemente sen ser un crack da mobilidade ten máis lateralidade que dos anxos, ¿no? Tamén foi unha das claves, penso. Sí, eu creo que hai outra clave para min, que é un pouco... Para mí. Para mí. Que é certo que Para mí. a Leima lle fai moito máis daño que a nós o reparto de faltas. Porque sí que eu creo que no seu plan de partido que Guillem Jou sexa eliminado, creo que son 12 minutos de xogo, se non me equivoco. Lles descuadra moito, un xogador importante para eles, A ver, pero he de decir que lle pitan un par de faltas xustiñas. a Guillem Jou non. No, o sea, 9 minutos, 14 segundos, no, vexo aí. boa, tampouco me fío moito, pero Non sei, güey. estiven revisionando e a ver, creo hai moito ruido sobre o partido, sobre a arbitraxe, sobre o que pasou despois que falaremos. Creo que a arbitraxe na primeira parte é mala e ao descanso vamos os dous equipos un pouco descontentos polo de sempre, non? Non manteñen un criterio. Sí, no, de feito que cambiaron de criterio un millón de veces. Sí. Porque agora este contacto pítase, este non sei que.
A ver, Creo que un partido físico, pero non un partido de 53 faltas. Unha barbaridade. E despois, moito tiro libre ao principio. Leima ten moitísimos tiros libres. E cando non estamos en bonus, todas as faltas son de tiro, incluso algunha que dis tú, está, parece abaixo. sí, hai un par delas que dices, madre mía, como podes pitar eso de ti? Hai un par de faltas que lle pitan a Westerman que son, bueno, o sea, que lle pitan a favor a Westerman que son dudosas, hai uns ataques que, bueno, pues aí están. Teño dudas. Hai Pero unha, de feito, é unha xogada que Westerman está como un que fai ataque, está como vai a cabeza. Se rasca a cabeza. Genialidade. E diríache que vendo ni siquiera para min é máis clara a outra, pero bueno, No, para min é en ataque esa. das de Para Guillem mí Jou. en Ask. Sí, pero digo que creo que a outra Hai- esas son as dúas faltas que Pero son dúas, sí, son dúas. son dúas accións. Parece pero logo vendo o partido repetido, xogadas que non tienen nada que pedir, ves o público desquiciado. Totalmente. En plan, pero que non tes nada, sabes? Bueno, pero que eu eso vexonos a nós mesmos ensar moitas veces Sí, cando, sí, cando, sí, dúas, sí. cando dúas A ver, accións veñen continuadas. Pero sabes que pasa? Nos o facemos, o sea, a pedimos como locos e miremos un voto e dicimos, non era. Pero esta xente logo sirve en Twitter moitísimo con que foi o maior atraco da historia, de ascenso por decreto para a obra, en plan, a ver, tío. Eu xa te digo, Un par de decisións foron e moi puntuales. de verdad que as 5 de Guillem Jou hai 4 que son, non son faltas claras, son clarísimas. Pero clarísimas. sí, E sí. hai unha que non é que non sexa falta, é que teño dudas de que a falta sexa de Guillem Jou, que de feito a intenta pedir, creo que, non sei se é Diego Poutiam, que levanta a man, de feito creo que a quinta. A quinta. E que ya pitan a Guillem. A Guillem. E que se vai, que pega un par de, Sí, de sí, golpes Sí, aí na tira a valla. camiseta, creo, algo así. Pero que son moi A claras. toalla, digo. E despois, pois tamén, ao final entra un pouco no mérito da obra e de feito, creo que é unha das cousas que di moi ben despois en pospartido Carles Marco, que a obra foi millor, que foron máis físicos e que souberon manter ese nivel de intensidade e Leima, si non eres capaz de manter durante os últimos 15 minutos, ¿no? Realmente, ese nivel de intensidade, cando tú non tes tanta intensidade como un rival que se xoga tanto e que te está superando físicamente, o lógico é que acabas facendo máis faltas. E unha vez que estás en bonus, máis tiros libres, e a obra perdona moito desde o tiro libre, que eu creo que é outra das claves do partido. 26 de 39. Cuidado, cuidado. Nunca vin fallar E aparte, a Barcelo tres tiros libres, e aparte tamén falla Brito ao final 2 seguidos. Sí, no, Sí, unhas cousas que non... Tamén eu cremo, falla nas 3 primeiras series, falla o primeiro nas 3 primeiras series, que fai un 7 de 10. Sí, pero eles ao final fan un 23 de 28. Logo que non sei- Kravis unha xogada que unha canasta de 2 facilísima que lle fan o máis un, non mete a canasta e logo non mete ningún tiro libre. Pero collemos o rebote. Correcto. Sí, ven no rebote tamén nos. Sí, correcto. No primeira parte, non sei se cuarto, dos Anxos pilla bastantes arriba, moi ben pillados, E eu creo que hai unha xogada que para mí Para mí, non cerra o partido evidentemente porque creo que o primeiro ataque de Leima do cuarto, pero xa había Sí, un cambio de que tiran dinámica. 3 triplas e xusto, non- que collen Sí, 3 ataques, o sea, correcto. 2 rebotes ofensivos, teñen 3 ataques e non meten ninguna con tiros bastante tal e dis tú, algo está cambiando. Sí. Epi tiene un plan. Sí, que Leima falle. Epi tiene un no, plan. realmente é unha cuestión de aí te No, empezas a preocupar, Xa Decir, xa "Uf, ves. e se nos escapa isto?" Xa ves que... Sí, Pouco eu creo que eso meteuse na cabeza dos xogadores do Básquet Coruña. Sí, porque, a ver, son varias cousas. Primeiro, levas toda a temporada arriba. Empezas o partido en casa, donde nunca perdeches aínda esa temporada, empezas arriba, dominando máis ou menos ben, e vas to descanso solo 4 arriba, que a sensación de que podías ter ido máis arriba. E de golpe se lle empieza a dar a volta a cousa, aparte os fantasmas, é normal, quer dicir, ao final os xogadores son persoas, quer dicir, ao ser profesionales son persoas e tiembla a manito, como é normal. Pois sí, hai que saber xestionar. Quero dicir, ao final o que mellor xestiona estas situacións nunha cousa tan apretada que queda moito aínda, non estou dicindo nada. Queda moito. Quedan 5. Quedan 5 finais. Creo que é a mensaxe que hai que mandar. Quedan 5. A primeira o Benres, despois falamos brevemente dese partido, pero bueno, creo que hai que decir que pasou. Bueno, que pasou non o sabemos, pero Eu foi non estiven ali, entón, non te gusta opinar? sí, podemos opinar. Para mí, cando claramente fundamos este podcast e o primeiro que se puxo na biografía foi barra de bar, creo que é perfecto para que opinemos sobre este tema. Obvio. E o mellor non vamos a estar de acordo no que pasou. Creo que é unha pena, sinceramente. Eu salín triste.
Creo, eu non, triste non saín porque saímos moi contentos, pero Disgustado. Decir saín triste, saímos máis exaltados que No, vamos. perdón, disgustado. a ver, é un pouco agridoce. Quero dicir, porque aquí eu vou partir do detalle de que creo que se podía ter rematado o partido, darnos a man, cada un, pues, eles irse cos seus aficionados, os xogadores de obra, vir con nós, celebrar o que era unha victoria espectacular, que estábamos todos metidísimos, e foi, pues non sei, un pouco raro, ¿no? Un ambiente enrarecido. Entendo. É dicir, é un partido de moitísima tensión, que todo o mundo ten os nervios a flor de piel, quen leve vendo deporte anos viu isto elevado a 100 veces en partidos incluso en regional, pero creo que non era necesario. Ahora, que pasou? Só eles o saben. Está claro que ninguén vai sair a decir exactamente o que pasou, porque todo que, bueno, o único que se molla un pouco é Carles Marco, e claramente tampouco se está contando toda a película, porque as imaxes que vemos non encaixa todo, ¿no? De feito, hai moitos actores secundarios aí, pero bueno, creo que probablemente houve un malentendido. O sea, eu creo que hai un malentendido aí. Mala comunicación. Non, é probable. Quero dicir, creo que hai erros por parte dos dous. Creo que hai un non saber gañar e un non saber perder, porque tú pode que o que provocase o incendio fora unha chispa pequena, pero se alguén o alimenta e despois vai a máis. Sí. Claro, quero dicir, aí hai xente que se ve que intenta parar todo. A ver, sí que é certo que a culpa de todo, se alguén ten a culpa, é o primeiro que tira a pedra e esconde a man. Eso está claro, pero logo, quero dicir, creo que como un entrenador, por moito que te piquen, vale, porque eu non estou defendendo a quen dixera o que tivo que decir, que tampouco me parece ben, para nada, non ven a nada, ten un pouco de elegancia, non sexas un... e non digas nada, porque non ven a nada de decir nada, pero ti como un entrenador do equipo non podes perder os papeles como perdeu Carles Marco nese momento. A ver, Carles Marco levaba totalmente fora de sí desde cando empezou a ver a derrota, que además claramente viuse superado polo plantexamento táctico de Epi. Eu, dende que quedaban 3 minutos, que empeza a porrear a mesa arbitral como un animal, que pareceme increíble que non lle sacasen técnica, estaba completamente fora de sí e non é capaz de controlarse. Eu creo que de aí ven un pouco todo, ¿no? Desenvolvese todo, e logo evidentemente hai actitudes injustificables de ambos bandos, pero creo que parte de aí. Queda un pouco de sentirse culpable de non saber. Eu entendo que é difícil de digerir, non perderas na casa, estás ante oportunidade de lujo de 9.000 espectadores que che ven Sí, porque para eles é máis claro de gañar ver a CB tan cerca. Nos non o temos tan cerca como eles se gañaran. E que se gañaban, eu creo que estaba 98. Xa solo polo factor mental. Xa estaba. Ahora diste, vale, igual despois deste mazazo perden un máis. Pero se gañasen non iban perder ningún partido máis. Non tiña pinta. E agora, bueno, agora a ver como remontan tamén mentalmente, porque eu creo que poden gañar perfectamente os 4 partidos que lle quedan. E tamén, aparte mentalmente, se está vendo que non son a pisonadora que eran. No, obviamente. Entón, bueno, un pouco de cada cousa, un pouco mental, un pouco que non está no momento top. Vou que dicía Carlos antes, creo que a lesión de Radonjic falle moitísimo daño, porque teño aprecio a Mikovic porque estivo aquí e perdemos xogador, bueno, correcto, pero non é un xogador que te vai dar o que te estaba dando moi distinto, además. Radonjic. É moi difícil de sustituir por un perfil que te aporta algo parecido. E eu creo que nese sentido estaba moi centrado o seu básquet na peza de Radonjic, é dicir, non era un xenerador, pero era un xogador moi importante para eles. Pero, bueno, non sei, eu entendo a Carles Marco que acaba o partido, estás quente, parece que te está pasando como unha oportunidade de ouro na casa, nun ambiente no que a xente se desquiciou un pouco. Non sei, persoas. Claro, é fácil. Quizás sea o partido da historia de primeira FEB con máis aspecto. Pode ser. Bueno, algún de San Coliseum Pablo. de Burgos. Sí. Moi grande. Lin por aí que é o cuarto máximo aforo da historia da categoría. Bueno, claro. Pois, claro, pero xa é un éxito, hai que pensar, meter 9.000 e pico persoas nun partido. A ver, cando un equipo que fai 3 anos tiña 800, joder. Para eles, chapou para eles o que están facendo ali. Pasar de xogar en Riazor
co número que tiñan a isto, eles teñen que tomar isto como unha victoria e ser capaces de enganchar a esa xente, que ao final é o teu éxito de cara a futuro, ¿no? Como equipo. Despois, que si Quintela lle dixo algo, que si el responde, que se lle vai a olla, que de repente entran os seus xogadores porque os coitan e saen a defendelo. Que raro que Dida Cuevas este por medio, que raro que Barrueta este por medio. Quero dicir, ao final son sospeitosos habituais, porque tú non viches aí a Westerman e a Dos Anxos e a Barcelo. Jorgensen e a Barcelo zurrándose. No, de feito estaban separando. E Dos Anxos levábase a Galán, porque tamén é outro Que se lle das tamén barro... quería entrar aí. Claro, Galán é como un neno que se ve unha piscina recén aberta en maio di, de cabeza, sabes? Pues, hai que querelo. sí, pero bueno, hai xogadores que un pouco xa sabes tamén de que pecoxean e eu creo que eles mesmos o saben con Junior e dicen, es que me sorprende que siendo exjugador monte isto. Non te sorprende porque é un verso libre, quero dicir, bichelo que este ano se encara coa grada en SAR, estou seguro que son as súas actitudes xogando baloncesto e conste que despois todo o mundo fala de que el a nivel calidad de persoa, trato persoal é boísimo, o sea, os propios periodistas de Coruña o xustificaban despois de, que Junior é unha grandísima persoa e sempre nos tratou genial. Bueno, pero el ten esas actitudes, non? Por certo, podemos decir que Carles Marco non lle dá unha patada a Junior por los pelos. Ostras, non vin eso. Sí, hai un vídeo en que tira o pé así un pouco. Pero non entendiches o chiste. Outra vez cancelados, me cago en la leche. Nos van a cancelar el podcast. Que, por certo, falando de periodistas de Coruña, bastante cutre, tío, que a primeira pregunta que lle fan a Carles Marco en rueda de prensa sexa que le parece que si se esperaba jugar contra 8. 5 contra 8. De verdade, tío, en serio ese nivel. Agora entendo por que non nos deron acreditación. En serio ese nivel, tío. O sea, que dicir, ainda que fora un roubo exagerado e tal, ti que despois chegar a rueda de prensa e a primeira pregunta que faz esa así, plantexada desa forma. Creo que eso o pode dicir un adestrador que este queimao Queimadísimo. e que diga, quero mandar unha mensaxe á federación. Que o faga un periodista non é serio. O sea, quero dicir, nós, cando vamos a ruedas de prensa, si non teño nada que preguntar que me parezca medianamente respetuoso e interesante, calo a boca e se abra outra. O sea, quitando que nos seguramente metemos a pata en algún momento, en algunha pregunta que non viña a conto. De algún rajadoiro. Pero non intentas ir ali a xerar polémica. No, obviamente. Creo que tú tes as túas columnas de opinión para despois esplayarte, dicir o que che saia das narices, pero non tes que meter nun... Aparte, creo que Carles Marco se ve nun compromiso e, de feito, creo que fai unha declaración moi elegante. Fai unha declaración moi elegante. Bueno, estou queimado, pero non che vou responder. Dice que hai decisións que non comparte, pero que non crea que repercutiran no resultado, que a obra foi xusto vencedor. E eu creo que... Pois chapó para esa resposta. E a lectura, creo, para min é esa. Así como logo se quenta co da Tangana e o fai para min regular. Regular. Perdón. Claro, eso non mola. Pero sí que en ese momento do codo árbitro responde bastante ben, sí. E non molou tampouco o que pasou por roda de prensa esta semana, ¿no? Os comunicados dos dous clubes. A min, sinceramente, quedáseme un pouco... A mí dá a sensación de que non ven absolutamente nada, que, ou seja, que aparece simplemente por marcar, porque ao parecer Iban sacar un comunicado conxunto que sería o que tería todo sentido. Non sabemos por que non se fixo iso, pero é unha pena, a verdade, é unha pena, porque é un comunicado conxunto dos dous equipos, digamos, de primeira fe máis importantes a nivel de Galicia. Zanxas o problema entre as merdas que pode haber entre aficionados por este tema, e das unha lección, non unha lección, non, porque... pero pos por lo menos dis un parche e eso, dices, mira, isto pechas aquí, xa está, lance do xogo, non tiña que ter pasado, non encarna os nosos valores, pim, e logo, pero entrar a este comunicado é unha merda, e outro non vale, non sei que, non sei canto, un está orgulloso do seu e outro non. Eu creo, o sea, non veo nada, sinceramente. Llanamente, o comunicado da obra é moi tibio. Sí. E o tuit do Leima é de mear fora do tiesto. O sea, é dar gasolina a un incendio. Que necesidade? Estamos orgullosos. É mellor calar. O sea, o tamén un pouco regulinchi o do speaker. Sí. A ver, eu
bueno, extralimitarse como speaker. Pois ao final non deixas de ser un afeccionado que ten mellor voz que outros e que soltas por un micrófono, cosas. Bueno, verdad, que, o sea, é que como non si nos nos descentre en estos temas. É como se nos quentamos a boca. Pois mira, con esta me cancelan, temos que facer o antirrajadoiro que planteaches ti, que me pareceu genialidade táctica, depois o facemos. O antirrajadoiro. Isto, Non chego ni a ti. No, despois. ya non me contáis nada. Como isto de... Joder, o do muñeco de barro es café e cigarro, pero como o de cine. Cine e un cigarro. Sí, café, cigarro, cine. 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 Pues, puro cine. Bien. Quedan 5. O primeiro este venres, 8 da tarde, contra Ourense. 8. Creo, da tarde. ¿no? Sí. Sí, non? Vou chegar xusto, Non quedan entradas xa. Quedan as entradas do sector de Ourense. E... Reten. Bueno, eu creo que é un partido que o que decíamos, chegamos nunha dinámica espectacular, ainda non perdemos nesta segunda volta. 12 victorias, pode ser? 12 consecutivas. Pode ser, sí. De feito, a última derrota é precisamente en Ourense contra o COP. E eles chegan nun momento, eu creo que no seu peor momento da tempada, ¿no? Veñen de perder esta mesma semana na casa contra Cantabria, derrota tamén dolorosa a semana anterior contra Palmer, o sea, teñen baixas. De feito, xa se confirmou, bueno, parece que casi fixo que non vai xogar Kosher, que nos fixo un fillo ali. E eu creo que as propias declaracións de Moncho nunha entrevista esta semana, que di que xeraron moitas expectativas, que o público non está ahora mismo crendo no proxecto porque non están transmitindo o que o mellor se lles prometeu, e que os propios xogadores tampouco están agora convencidos. De feito, viramos aí 4 ou 5 semanas problemas no banquillo tamén de xogadores reprochandolle a outros. Creo que están nunha terra de nadie na que nin xogas por salvarte, nin xogas casi por meterte en playoff, porque teñen que ganar todo e que pinchen os outros. Estás nun caldo de cultivo perfecto para que cada un mire polo seu e non facer un partido coral, que eu creo que foi o que lles fixo ganarnos, non? Sí, é certo. Quero dicir, eu creo que xa salvaron as papeletas de non vamos descender, non temos 11 victorias, cumplido, pero non vamos entrar en playoff este ano. Entón xa para eles xa está, xa rematou a tempada. Xa é fácil desconectar. Sí, logo se hai estos problemas internos e demais, pois vai ainda peor. Sí, eu creo que aparte Moncho un tío que fala moi claro. Moi claro e moi ben. Que ganas de velo outra vez, en roda de prensa. O sea, foi moi majo. A verdade que con nos foi super agradable, tío. Credes que ten escrito na súa frente que en algún momento teña que ser entrenador de Obradoiro? Pois estaría guai, Seguramente, Para E ti. converte a Brito en MVP. Está tú a Brito Sí, xa. sí, firmo. Cuidado con esto, pero máis alá de que Brito ahora este mellor ou que lle dé máis empaque, está sendo un tío que está aparecendo en momentos moi clutch. Sí, o sea, o sí. tapón contra Palencia e o último cuarto, este último cuarto contra Leima, que son, eu diría que son dos partidos máis importantes da tempada, 100%. Senón os que máis porque son fora. O sea, son os que Son probablemente os máis difíciles, non? os máis difíciles de xogar, seguro, porque ti pode ser un partido complicado xogar contra a Leima aquí, como foi, ou contra Palencia. Foron partidos complicados. Bueno, contra Palencia aquí non foi complicado. Pero sí que foi complicado, de que de xestionar a victoria de 30. Non sei, de 30, 28. Pero non sei, para mí, o sea, fíxoseme durísimo, non estiven tranquilos, está que quedan 2 minutos, Cando te xe dixen eu, están a 25 ou a 15. Claro que Simón pensaba que íbamos 10 menos. No, era fun eu. Díxome el, venga, va, tranquilo, estamos a 15, en plan. No, David, estamos a 25. El en plan, hostia, sí. Entón aí relaxeime. Bueno, sí, que ben Brito. Cando ten que estar. A ver se non lle pesa xogar contra os seus ex. Bueno, vira a Barcelo. Non hai problema, non estou preocupado. Logo, hai que encher. Podemos comentar rápido os 5 partidos? Sí, un análisis moi rápido do que queda de calendario. E Ourense, como vedes, Tizona, Ourense na casa, Tizona fora. É un partido difícil para min.
Estudiantes na casa. Trampa. Tizón está en descenso agora, está xogando as castañas. Por eso mismo. E veñen de xornada de descanso. Eles descansan esta fin A de ver, semana e o partido martes. somos moi superiores a eles, pero é certo que ao final calquera equipo que se xoga as castañas nestas xornadas pode che dar un disgusto se non estás a tope. E para min o partido Non me preocupa por Epi, para min o pero- partido máis complicado, o sea, teño clarísimo, ainda que sexa en casa, Estudiantes, tío. Home, A ver, por nivel, sí. un equipo que por plantilla, a nada que se extramotiven e se poñan tontos, poden se joder o día. O único que pode pasar aquí é que a Estudiantes non lle interese ter o Obradoiro en playoff e diga, bueno, Eu creo que eso non o pensas cando estás ahora de verdade. non en deberías, como un competición. profesional ti non deberías pensar iso, pero, bueno, quero decir, O medo libre. Pode ser que xogues con menos intensidade, incluso inconscientemente. No, a ver, menos intensidade eles le van a facendo toda a segunda metade Sí. de volta. Tamén é certo que canto máis acerquen os playoff, máis lles interesa volver a ganar ritmo competitivo, verte competindo en partidos importantes e todo isto. Entón, depende moito como enfoquen. Se enfocan con, se vamos 15 abaixo, remar, tampouco ia arriscarnos a lesionarnos, bueno, pois o mellor non, porque é verdad que eles tiñan asegurado o segundo posto, que esta é outra... Bueno, outra historia que xa falamos largo e tendido, ¿no? pero que mira, perden contra Alicante, perden contra Cantabria, Gananlle de 6 a Cartagena. sí, bueno, gañan a Zamora, vale, Sí, pero con Zamora están abaixo o descanso tamén. Quero dicir, as sensacións non son... perden contra Ourense na casa. O sea, xa é como unha deixadez. Para min é culpa, para mí. Para ti. É culpa da FEP por organizar como organizado, porque Sí. tío, que non podes facer é dicirlle a un equipo, non te preocupes, entre os 9 Desconecta. primeiros, desconecta, que total cando chegues a playoff. Tamén o falamos e dixemos, bueno, a ver, agora teñen que chegar a playoff, cuidado co ritmo competitivo. Que vas facer? Os 5 partidos que che toque contra quen sexa que quede no noveno, Alargalos un pouco, perder unha propósito. Tamén é certo que tiveron moitos problemas de lesións, que Granger non é o Granger do ano pasado. Bueno, os últimos está partidos, sí, os últimos partidos está xogando outra vez, Bueno, para eles non ben. O sea, meteron un pouco na... Tiveron moitas lesións, tamén, moitísimas. Sí. Inda Volveulles o Hugo o López. Canteirán, sí, que moi ben. Sí, pero siguen sin Baulet. Tiveron o Cristo que se lles foi... Quen se lles foi? Filipovic. Filipovic. Pero bueno, por Baulet ficharon a Stumbris, que non Stumings. Sí, pero outro partido. O sea, outro prototipo de Sí, xogador. sí, é un tipo que estaba en Melilla, non? Sí, bueno, a ver, que ano pasado sube con Burgos e tal. Tirouse de Melilla aí en mitad de temporada, bueno. Pero eu creo que é un pouco o mesmo que podemos falar de Mikovic e Radonjic pasa con Stumbris e Baulet, Eu ¿no? creo que tienen que recuperar a Cristian Díaz. Bueno, e despois quédanos O Gallá. Cantabria, Así che digo. Cantabria fora Pero solo para o noso partido. Sí, sí. e na casa unha última xornada contra Guipúzcoa, que aí non xogaría Leima. Que hai que recordar que Leima descansa na última xornada e os seus 4 partidos... Crees que virán a ver o partido? Sí. Depende, ao mellor non. Sí. É que depende como se dé. Claro. Claro, é que non deberían, non? Se ata entón gañamos todos todo, Sí. Mm. E veñen con camisetas vamos, de nós Fuenlabrada. tamén iríamos. Non De nos Fuenlabrada. imos esconder. Por que de Fuenlabrada? Por que non? Porque lles deixaron ganar esta semana. Ah, Son do mismo color, máis ou menos. Estaba lendo ahora, xusto, que Leima, o calendario que queda é Fuenlabrada fora, na casa Menorca, na casa Guipúzcoa e última xornada creo que contra Fiui. Sí, Fiui fora. Fiui fora, jodido, Para mí son máis jodidos os outros tres Sí, que Fiui, sí, tal e sí. como están agora, Sí. Están para o arrastre. Pero ir ás islas é ir ás islas, No, pero aínda así parece moito máis complicado, por exemplo, Guipúzcoa. Aínda Menorca que tes na casa, Menorca. e Fuenla fora. A min o máis complicado que Bueno, teñen pareceme o desta semana. lesión de... Fuenla, sí. Casi Bau. Sí. O Lesión mellor de pode Casi xogar, Bau. Si nariz Veñen de roto. gañar a Oviedo en na cancha de Oviedo, que non é nada sinxelo. Gañaron un Oviedo. Sí, Fuenlabrada, o sea que... Eduardo Pascual facendo o seu traballo. lesionándose casi babu, cuidado. Xa, pois sí. Si non está facendo gira de pos. A xente só quere falar de Está centrada, Ourense. Ourense. Pero- Cop. Quen credes que ten un calendario máis jodido ahora mismo entre Leima e nós? O sea, E quen ten máis presión? Nós, porque xogamos contra Estudiantes. Para mí, Para ti. É un partido máis. é un partido máis. Sí, que pero tamén eso non é un afecta. calendario máis difícil, é un calendario máis largo. Bueno, Bueno, tes que gañar un partido máis. Xa eso... Eles xa danche fixeron un oportunidade traballo. de... Perder un máis. Eles xa fixeron un traballo que nós aínda non fixemos.
que gañar un partido máis. Sí. Tamén é certo que eu creo que os seus 4 rivais son máis difíciles que os nosos. En xeral, ou seja, se colles os 4 e os nosos 5... Sí. Pareceme máis difícil ganar os seus 4 que, por exemplo, se colles 4 nosos. Creo que o bo que temos nós é que os partidos a priori complicados, que son Ourense, Estu e Guipúzcoa, son na casa. A ver, sí, e é certo que Cantabria, que é a penúltima, en principio aí teñen que estar máis que salvados sin xogarse nada. Tizona, eu creo que para mí Tizona é o partido trampa. Trampita. Eu creo que ten máis trampa que Ourense por lo que se están xogando, porque ao final Ourense, bueno, fora de casa baixa moito, están en mal momento, non teñen necesidade, e Tizona pode ser unha ratonera entre semana. Con outro entrenador diríache que me preocupa, con Epi non. Non me preocupa. Bueno, perfecto. Pois nada. Hai que recordar que fai nada Palmer no último cuarto puxósenos a 3. Estábamos todos aí. Quero dicir que aquí, ao final, cos equipos estes da parte baixa non te pode relajar con ninguén. Pregunto, como tedes o martes que ven? Libre. Ás 8 da tarde. Estou en Burgos. Sí, Sí. quero dicir, porque saindo... As 3 da mañá estamos de volta. Para mí. 5 horas, eu mirei outro día, creo. Algo máis, creo. ¿No? 4:30. Vamos a poñer Tizona no buscador. Vamos a Tizona. A ver, Podemos ir vía Leima. Vamos a Por Club Tizona. Pozuelo del Alarcón. Podemos ir vía Leima, Ah, ¿no? perfecto, Claro. Sí. Imos a Penove e desde Leima vamos a Tizona. perfecto. Claro, joder. Xusto. Bueno, vos preguntando mentres tanto. Xogador máis eléctrico da semana? Brito. Para mí Simples. Diogo. Diogo tamén. Competindo con Mannings. Mannings, pero Diogo. Para mí Diogo. A palabra eléctrico se adapta máis a Brito. Sí. Sí, Mannings é unha persoa un pouco máis tranquila. Pero máis de Mannings estático. é de dedo enchufe. Cuidado. Tamén é certo. E na José? Eu por cambiar un pouco e que haxa máis opcións vou a poñer a Barrueta, que gustoume moito como aportou nos dous lados da pista. Pensei que ibas a decir Traholder, pero vale. Xa falaremos del. Esperemos que xo. Apagón? Traholder. Traholder. No, bueno, creo que para os 30 segundos que xogou, creo que non é un escenario no que ti tes que A ver, quedóse llegando o partido. É dicir, pero normal. Non o sabes. O sea, quedou tan grande como me podía quedar a min se me deran un balón, fago unha falta e miro unha defensa. Bueno, Sí. pois sí, E claro. meten un triple. Mikovic, por certo. Por culpa dele. Pero ten un más 0 en pista. Increíble, que meteu outro. Ten un máis 0 en pista. O sea, más menos 0. Imposible. Por qué? Xogou 50 segundos, o mellor obra xusto antes de que o cambio Meteu meteu un un triple. triple. Sí. Parece un pouco raro, pero vale. Tampouco me fío moito das estadísticas outra vez. Correcto. Monings, igual. Pode ser. Bueno, e pedironos os nosos ointes que fixéramos unha sección extra dentro destes xogadores eléctricos e apagón. Que é? Quen é o máis forte, o máis listo, o máis guapo e o que máis cartos ten? Entón, podémoslo facer dos 22 que estiveron na pista ou entre nós. Ou las dos. Son guapos. Se os dos son guapos, Pero de verdade, ou seja, quen é o máis guapo? O máis guapo é o Barrueta, joder. Sí. Obvio. o Diogo. O Diogo, bueno. No, Barrueta. A mí é que non me gustou o prototipo Para mí, Junior. pa mí en Barrueta, tío, miras unha foto de fai 5 anos e ten cartos, non é que sea guapo. Estiveches mirando fotos de Junior previas. Candas vimos outro día. O ten sempre voleu, pero xa vira, non me acordo porque busquei para buscar algo, se ve, igual xente, buscar a altura e tal, e a foto que aparecía en Google era unha foto del... Entón dirías que o que máis cartos ten é Barrueta? No. Lundis é guapete tamén, Ah, sí. Ule. Pois igual Ule gaña. Belleza nórdica. Sí. Belle frío, Sí, igual sí, Vale. O que máis cartos ten, que me gusta máis. Eu creo que é bastante clara, ¿no? Si non a fundiu en casino, que lle pega bastante. Cremo. O sea, é o que cremo que mellores contratos consigue para o que podría.
porque digo, como? Dinero. Home, Vamos. o que máis cartos ten debería ser Westerman, Eu non? diría que Westerman, Sí, ¿no? coño, Sí, sí. no. O sea, presuntamente. É o único que xogou en equipos de Euroliga. Bueno, pero o que Bueno. bueno. As malas lenguas, por lo menos desde Lugo, que te podrían decir é que o que máis pasta ten é King. Tamén pode ser. Bueno, que coño, o que máis pasta ten é Busero. Sí. Tamén é Pero non verdade. estivo na pista, No, Bueno, estaban na pista dous directivos de Inditex. Pois entón eles que nivel de directivos? medio altos. Eran da parte alta, non é que eu non coñezo exactamente, pero vamos, o CEO de España, ou non sei que, eran... Este interésame. O máis fuerte. Mus Barro está bastante forte. Eu diría, eu creo que a hostias, a puñetazo limpio total, Buah, pero Mannings cuidado, Mannings. Igual, entre Manis e Musbarro. Eu creo que a Pero bofeta... Mus Barro é moitísimo máis Sí, Da grande. igual, máis da tocho, igual. pero Tamén ten o comparado. centro de gravedade máis alto, eso cae máis fácil. Se diría Musbarro. Eu diría Mannings. Que conste que me fixei que Ten pinta de errarme. Eu Musbarro... Pacheco ten uns brazos que flipas, tamén. Subindo un balón, dixen, hostia, A mí Borreta me parece máis típico que entrena volumen pero non ten tanta forza. De playa, ¿no? Pode ser. Pesas playa. Un pouco pesas playa. Sí. Despois está forte, porque tú ves como Sí, youtuber. sí, a ver, no, pero, a ver, al final algo forza ten que ter. Vale? Pero podría facer máis forza e menos estética, dirías. Eu quero dicir, eu nunha pelea eu Barrueta non aposto por Barrueta, Me lo hago, A ver. Me lo hago. cantos Barrueta. Cantos Barrueta te haces? 2,5. 2,5, carai. tres xa non. Son apostas altas. Sí, pero porque, claro, está contando con que un deses 2,5 ten que estar facendo un directo de TikTok, o outro está retocando a bueno. foto. Non o imos comprobar porque ten que chegar enteiro para Sí, este sí. tramo. E o máis listo? Uf, qué complicado. Son todos tontísimos. A ver, a mí Diogo parece moi inteligente, tío. Eu creo que hasta esta semana diría Dida Cuevas. É que Moi listo. Ata que abre a boca, claro. No, pero, o sea, teño como un xogador relativamente Pero claro, diferente, caótico pero inteligente en pista. é diferente en inteligencia en pista que en inteligencia na vida. Claro, que inteligencia falamos. Pero a veces van da man. A ti non che pareceu que cando falamos con Diogo un tío parecía bastante inteligente? Joder, sí. Pero xa puxemos o rollo dos guapos, non poden ser... No, pero aparte, tío, pero eso como xogar con doping. O sea, é portugués. Epifanio. Pois igual Epifanio é máis listo. Claro. Buah. Epi, aparte non vos dá esa sensación de que é un pouco el genio malvado que cando están nas rodas de prensa tú velo e están os ollos indo hacia os lados rollo, buah, se la estoy liando que flipas. Está pensando moitísimo. Mítico dos genios. Moi rápido. Tal cual. Bueno, rápidamente, Simón, danos unha canción, por favor. Tío, hai que avisar estas cousas. Despois de 3 horas esperando para gravar e non... Maña, vou poñer unha que vin, o sea, me xina outro día e fíxome gracia que ahora vin como medio anunciada. Medio. Sí, en Insta ou algo. E debe ser nova, tío. Gardei outro día porque me apareceu nun random de... Sí que é nova, tío. Vale, Sí que é nova, é de outro día. cuéntanos. De 27 de marzo. Recién, Sí. 3 semanas. Casi... A de Lisdesia, de Compostela. Seguime tamén. A mí tamén. Está Non sei como meténdose se aí escribe. no logaritmo. En vez de dislexia, lisdexia. Isdex. A canción chamase Compostela. Falando de Compostela, moito dos pubs, das copas, licor café. Vou facer unha reflexión. Credes que a palabra de verdade é lisdexia e Sí, os disléxicos correcto. din dislexia porque non saben decir lisdexia? Sería Sí, increíble. Claro, Que vos é así. make sense. No, pero ven de lexia de léxico e dis de non saber español. Ya, e por que os disléxicos din dislexia? Tengo dislexia. No, eles din Lisdesia. No, pero non o din. Sí, sí, mira, estos son disléxicos. Ah, bueno. Pues está guai a canción. Está chula, sí. Bueno, pues... Non escoitei. Como se chama? Compostela. Ah, podo chamarlle con pistola. Con pistolas. Sí, ten unha letra curiosa sobre todo. É bastante gracioso. Metralletas con pistola. Pensei que era unha referencia a Junior, pero... Sí. Claro. Por un momento dixen será unha canción de Malandrómeda. Fala de porrón. Fala Bueno. de porrón. De Avante, de Tarasca. Porrón, avante, sí. Pues lisdéxicos, con pistolos. O sea, basicamente di que a xente xa non vomita nela. Nice reference.
o queran e non vai a ser. Na zona bella xa non beben licor café. Ahora no avante salen pijos que peinan tu pé. Levan pulsera ca bandeira e náuticos nos ves. E o taras que ahora está cheo de fachas, que xa me juzgan nada máis por ir en chandal. Non hai puretas que me inviten a unhas cañas. Xa nadie acaba feito un cristo donde o maicar. Xa non nos mola salir por Compostela. Xa non nos mola ninguén jomita nela. Xa non nos mola salir por Compostela, rodeado de chavales que xa non jomitan nela. Xa non nos mola salir por Compostela. As noites da capital deixaron de ser o que eran. Xa non nos mola salir por Compostela, rodeado de chavales que xa non jomitan nela. Xa non nos mola salir por Compostela. As noites da capital deixaron de ser o que eran. E 12 pavos pola entrada sin consumición. Rápidamente. Simón, preséntanos a túa idea de esta semana para o antirrajadoiro. No, es antirrajadoiro. É un antirrajadoiro. Vamos a poñer a xogadores no... Básicamente, antirrajadoiro non hai moito máis que explicar, non? É o reverso das fotos. É o típico xogo, o típico concepto que se explica con exemplos, non dando unha explicación conceptual. Como se vos decía. Vamos a trasladarnos, por certo, para estes exemplos a un momento do pasado, en concreto a decembro de 2025, en un soleado domingo 28 de decembro. Moita xente en SAR e sucedeu algo que pues, un pouco o concepto de Stranger Things de Inside Out, ¿no? Upside Down. Upside Down, perdón. Inside Out é a peli Disney. Sei. Todo o mundo entendeu. Sí. A cortar. Entonces, donde en un momento polémico hubo 4 xogadores que estaban en un rajadoiro, ahora esos 4 xogadores deron a volta e están no antirrajadoiro. Ah, moi ben. Por lo cual, Xa non me acordo como eran. Ah, sí, xa me acordo. Didac Cuevas, libertario. No, libertario no. No, libertario no. Hombre libre. Hombre libre. Claro, estaba en inglés. Hombre libre. Condicional. Mínimo condicional. Joe Cremo. Desprendido. Generoso. Desinteresado. Desinteresado. Humilde. Dino Radonjic. Superdotado. Lleno de comida. Non era retrasado? No me acordo. Sí. Non era que pasaba moito No, fame. fracasado. Fracasado. Sí. Pues, Triunfador. Triunfador. Ilimane Diop, lleno de comida. Sí. Sí. Empachado. Podemos decir Empachado. Empachado. Pero empachado é negativo. É boa. Sí. Barriguita llena. No, a gusto. A gusto. Quedei ben. Unha comer e quedei A ben. gusto Diop. Un pouco... sabes cando te dá ese sono de despois de comer xusto? Sí. Está en ese estado. Ese que cando é venres pola tarde terminaches de laburar, comiches e vas ao sofá e dis, oxe, sí. Ilimane Diop, como se dice esto? En término científico creo Postpandrial. que... No. Algo así como onda alcalina. Creo que o que pasa en ese momento. Ilimane Diop, onda alcalina. E despois, en Rajadoiro... Queres dicir un cada un ou fagos a miña proposta? Veña, proposta. A mí se me ocurren varios, así que bueno. Para mí, Not classic, ¿no? Bueno, é bastante clásico. parcialmente clásico. Merece a situación. Xente que non sabe perder. Xente que non sabe ganar. Speaker de Leima, que non venga nada a meterse. E O periodista. Bueno, periodista está bastante ben, Didac Cuevas, Torito guapo. Torito guapo. Aparte, é a única persoa que é capaz de ter dous rajadoiros en anti A mí- e en rajadoiro con dúas cousas boas. Sí. A mí faltame Calves Marco. Sí. Sí. Home, non te tens que meter neso, tío. A ver, Bueno, ese está incluído no saber perder un pouco. eu creo que sí. O sea, eu, sinceramente, encantaríame que saíran Quintela, Barrueta, Didac Cuevas, Carles Marco, cada un a explicar a situación.
Eu agradezco a transparencia. Xeraríase moitísimo No, máis ruido. eso non vai pasar. No. Pero a mí gustaríame. Non te pinta, pero bueno. E Carles Marco luces e sombra. Por exemplo, moi ben a resposta ao periodista que era de Rajadoiro e despois, bueno, pues complicado de explicar. E podía estar máis á altura do que se presupón dun xogador, sí. Dun adestrador con tanta experiencia que xa pasou 1000 destas seguro cando era xogador e todo isto. Pues el mesmo di, bueno, isto pasou con un chico moi joven, moi joven tampouco. No, pero é ironía, creo. Xa, por eso, pero precisamente si tú te estás queixando de eso, si tú baixas ao nivel de alguén que lle estás criticando facer eso, tendo 20 anos máis e 6 premios como mejor compañero e todo isto, pois creo que se che cae un pouco o discurso. Dentro de que o mellor ten toda a razón do mundo, pero pode ser máis elegante. Creo. Sí, pero bueno, para mí non é de Rajadoiro, Eu dicíalles ante a estes de Diego Epifanio. Porque non pode ser que os estemos pasando tan ben, logo baixón pode ser tremendo. Bueno, Permitido divertirse. Mira, se palmamos algún partido, metemos a Diego Diego Epifanio, Epifanio. polo baixón. Pola baixona que podo ter eu. Imagínate que perdemos o venres, que fago fin de semana. Tamén é verdade. O sea, dirías meter a Diego Epifanio por crearnos expectativas moi altas. Sí, exacto. Vale. Por culpa das... Divertímonos demasiado. Os problemas sempre son as Non hai que divertirse tanto. Prohibido divertirse. Estamos Prohibido como divertirse tanto. Estamos como Iliop, empachados de diversión. A gusto. A gusto de diversión. Dirías que estamos surfeando a onda alcalina de diversión. Exacto. Bien, Simón, si tes algún foro CB moi gracioso, podes lelo moi rápido e fago vos as preguntas dos ointes de a piñón. Vale, chicos? Venga. Sintémolo por non poder explayarnos, pero estamos en horario más 18. Agora mesmo estamos en máis 18. Sí, creo que casi sempre estamos en más 18, que a partir das 10. Sí. Dos rombos. Tes algo, Simón? Vale, un de Dillan Obradoiroga. Sí. Yo creo que la táctica está clara con Mikovic. Falta y que vaya a línea de tiros libres. Hakashak. Perfecto. Non o fixemos. Correcto. Mal. Río Tobra y endemoniado Calvo. Cantos vistes a Félix Alonso reflexado en Carles Marco? Moitísimo, unha pasada, unha pasada. Hai correlación entre Calvo e mala hostia? Sí, sempre. Excepto Zidane. Zidane Porque ten flor. Non ten mala hostia, No. Bueno, Sí, é certo. É certo. Diogo Black Mamba Brito, TP9. E nada, para José, pois parece que a preparación física non é tan mala como se decía. 7 xogadores que xogaron todos os partidos, Sí. No, estamos como motos, hai que dar crédito, Eu creo que sí. Rubén Vieira é outro desde o incidente Baulet. Creo que Decidiu cambiou. que iba a destruir a carreira de Juanpi Baulet poñendo xogadores tochísimos. Está enfocadísimo niso, agora. Bien, e agora, cortitas al pé. Veña. Xa fixen antes, pero non respondestes. Quen ten máis presión agora, Leima ou Obra? Presión, a secas. Eu creo que agora mesmo o Obra. Eu creo que esta semana Leima, a partir de aí o Obra. Si ganan esta semana. Bueno, vale. Compro. Veña. Sí. Sí, bueno. Sí. Non sei. Non me Bien. mollo. Está Barcelo deixando brillar a Diogo. No, está facendo o que se lle pide que faga, que é abrir espacios, mover o balón, E xa aparecerá o seu momento. non ofuscándose en tirar tiros que non ten que tirar, buscar triples que non ten que tirar e deixar, porque hai moitísimos máis xogadores no equipo, e isto recordamos que sí, hai xogadores que destacan, pero é un xogo de equipo, e o equipo está funcionando. Si funciona, non lo toques. Equipa. Time. Esta é a pregunta que máis me gusta. É Epi o Dalai Lama da primeira FEP? Sí. Sí, obvio, sí. Simón, No. por qué? Porque... Para min, porque ten moitísimo máis pelo. Carlos Marcos sí que podría ser o Dalai Lama da primeira FEP. Vale. Pero Pero mira, Epi ten ata gafas como Epi. O sea, e fai así, como Epi. Cando dice, non es falta, por favor. Los logaritmos. De logaritmia. Por que tanto odio o Obra este ano? Estamos en todos os bifs. E hai moito ruido desde fora. Porque somos ricos,
guapos, bons xogadores, Futbolista. a persona tiene envidia de nosotros. Claro, cando estábamos en ACB caíamos simpáticos porque éramos los chiquititos, los que no tienen dinero. Os pequeniños eses que sí. levan 14 anos salvándose. Estaba Royce en plan, tírale aí 200.000 euros por Casios, que... Seguro que cho aceptan. Sí, en plan, unha limosna, para que a ver si siguen en ACB. Non, moi ben o traballo que fan, esos xogadores chegan ali e logo van a equipos de verdade. Moi ben Casios tamén, que está vendo que vamos a ascender e está baixando caché. Sí. Raf. Ben, eu fichar. E a quen sientas? Claro, aí está. Non se fala deso. Non estamos en non estamos en modo Ourense. Prohibido, vale, prohibido divertirse. Venga, e últimas preguntas, que todas corren a cargo de Carlos Lendoiro, que quedou moi tranquilo e nos escribiu a lista da compra de preguntas. Carlos, gracias. Moi ben, non hai Carlos Pero mal. unha vez, o sea, tesnos que explicar como faz. Colles as notas e as faz antes e logo esperas a que poñamos o tweet de que tenes que preguntar ou faz as notas porque non che caben no tweet cando poñemos o tweet. Bien, Gustaríame saber. estou de acordo con... que nos conteste, por favor, Sí. por privado. No, por privado, no. En público. En público. Por que era. Transparencia. Más interacción. En calquera momento poñemos o tic azul. O Lendoiro bo, Sí, Bueno, pon aquí que obradoirismo máis vivo que nunca, increíble o vivido en Coruña e en Santiago o sábado. Alguén o imaginaba baixar a Lep? Sí, xa o dixemos, que creíamos que podía ser un pulo, Sí. ¿no? Sí. Volver a gañar. Unha recuperación da equipa. Creo que este ano en concreto estáse conectando moito máis e estáse xerando un moi bo caldo de cultivo para os próximos anos, se todo vai ben. Sí. Coa chavalada toda. Brito, por que Pecho 3 non te entrevistou antes? Injustiza. Sí. Aquí aportar eu desde fora, non? Porque está feo dicir, boa, foi unha entrevista da hostia, pois que afichechedes, que o que non a vira todavía merece moitísimo a pena, O sea, sí, Tipo listo, está moi guai. Fala moito de básquet, é un tío moi interesante, Había 4 tipos e só un listo. Eso é verdade. Vale. Bueno, xa ausencia de Radón, desto xa falamos, o impacto de Mannings tamén, que é un perfil que nos dá moitas posibilidades, desto xa falamos en outro momento. Baño de Epifanio a Carles en los 2 partidos. Sí. Sí. Eu creo que Baño no. na ida no. O sea, non lle No, diría nunca baño. diría baño, Eu diría que lle gaña a partida nos Sí, dous partidos. exacto. Sí, pero de feito diríache que na ida, donde tú en principio deberías ser favorito polo factor cancha, eles apretan moito o partido, o sea, fan un partido moi bo e un partido precioso, e aquí creo que hai 20-25 minutos de dominio de Carles Marcos xogando o que quere xogar Coruña e 15 de Epi arrollando tácticamente. É dicir, creo que é un adestrador que se sabe adaptar moi ben durante o propio partido. Non só preparar o partido e ter un plan A, sino tamén temos ferramentas, ¿no? Epifanio camaleónico. Un pouco como Pecho 3. Sí. Gracias, Epifanio. Por existir. Sí. Alguna máis? É que son moi boas. Está increíble. Calendario, xa falamos. No nos podemos fiar ni de nuestra sombra, no queremos obradoiradas, podcast con absolutamente todos los miembros de la plantilla para que sean bendecidos por Pecho 3 como pasó con Brito. Faltan unos micrófonos, que por certo, si estás escoitándose isto mal, que é posible, porque eu me estou escoitando con moito reverb. No. Bien, pois só son eu, para mí. No, te me escoito por fora, pero vais a escoitar ben. Bien, Se me pasou máis veces escoitar ben Se despois. se escoita mal, paguen, como Eso. sempre decimos. Poñemos un PayPal, que eso non hai que declarar. Perfecto. E que compren 11 micros. Porque Diogo pode volver si quere, pero... Claro, 11 micros. Facer entrevistas a 11 persoas vai ser complicado. Va a estar pero gracioso. Aceptamos, sí. Venga. ¿Por qué nos presentan a Holder como Tra si se llama Antonio? Eso é o mellor. Toñito. ¿Por qué? Por No que? sé. Vale. E o máis importante. ¿Va a pagar Raúl la ronda? Porque outro día ao sair a xente empezou a gritar paga la ronda, Raúl paga la ronda, e non pagou. Eu referíme ao Toñito. Hai que chamar Toñito. Queres que chamamos Toñito atrás? Bueno, pois xa está. Todo dependerá de como xogue. Toñito Holder. Toñito. Literalmente é unha conta de estafador tipo Crypto Bro. Toñito Holder, ¿no?
Sí que é. O sea, tú deixarías a túa pasta en alguén que fora Toñito Holt? De ludo, Igual non. Igual sí. Viva Pobo de Barsín. Viva Epifanio. Vivan los chicos. Viva Obradoiro. E viva Pipo. Viva Pecho. O que pasa que José non sabe porque non ven o vídeo, entón... Sí, Llevamos facendo isto moitísimo tempo, ganamos As sempre. veces veo o vídeo, pero só ao principio, entón claro, non chego aquí. Pois aquí, chavales, vémonos o venres en Ourense. E o mellor o Ourense, martes en Burgos. En Santiago, o martes en Burgos. Queremos vos, gracias por todo o apoio. Beixiños. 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 Quedan 5, vamos a por elas, chavales. Moitos. Vamos.